cando pensei cal podería ser unha das causas polas que esta muller, que é unha influencer famosa, etc., a asasinasen, unha das primeiras cousas que se me veio á cabeza foi que a matase o seu marido. Entón dixen, pois xa está, matou o marido. E dinme conta, cando empecé a buscar, ou cando empecé a querer poñer no libro esta temática, a violencia machista, que pensaba que sabía moito máis do que realmente sabía. Vale, porque eu ao principio cría e era, dicía moi alegremente, que as mulleres maltratadas, que claro, se a min me daban unha labazada ou unha paliza, o día seguinte collía as miñas cousas e marchaba da casa, que eu non iba a aguantar eso. Vale. Eu non sabía, nin tiña nin idea de como revictimiza este pensamento as vítimas de violencia machista, porque un maltratador nunca vai facer nada, nunca lle vai poñer a man en riba a súa muller hasta que non a ten completamente subjugada. Eu supoño que todo o mundo sabe o que é unha secta. Como che lavan o cerebro as sectas. Pois os maltratadores tamén lle lavan o cerebro ás súas mulleres. No momento, non paran hasta que a muller cree que non vale nada, que todo o que merece é o que lle dá o seu marido, que é unha merda, que ninguén a vai axudar porque ninguén a quere, solo el, que a maltrata, e a donde vai ir? Non ten ninguén que lle axude. Vale, hasta que non chega ese clique, ese pensamento na mente das maltratadoras das mulleres maltratadas, os maltratadores son moi cobardes, non van facer nada. Porque se fan algo e se lles escapa a súa presa, a caza xa non ten gracia.